día? Estou feliz, estou contentísima. A verdade é que cando viña un pouquiño nerviosa. Pero foi ver vos a vos, ver a ilusión que me transmitía desa alegría e estou feliz, ahora que non quero que se acabe. Eres mestra, escritora, activista, facémonos unha pregunta. Como é a vida dunha persoa que, como a ti, cree nun mundo máis amable? Pois loitando cada día o mellor por conseguir ese mundo máis amable que ti dis, no que eu creo e no que creemos moita xente, seguro que vos tamén. Entón intentando, pois nas pequenas cousas de cada día, intentando construílo e conseguilo nas pequenas cousiñas no vivir de cada día, en todos os momentos, tratando de que a vida mellore. Como escritora, cando te pasa pensar no relato que queres contar, cal é a parte que ten máis importancia a hora de escribir un libro? Por qué? Pois a ver, porque todo ten moita importancia, pero ás veces non sei se nos libros esa parte de atrás da contraportada, dades vos conta que ás veces teñen en moi pouquiñas palabras, moi pouquiñas liñas, un resumo que ten que darche unha idea do contido do libro. Entón pareceme que ás veces moi importante que esas 4 ou 5 liñas pois que estean moi ben pensadas para que nos dea unha idea do que é o libro e anime ademais a lectura, anime a ler. A situación que se vive en Ucraína é real, pero a historia entre Anya e Xiana tamén está baseada en feitos reais? Algún personaxe do libro existe na vida real? Eu penso que sí, o sea, non o mellor con eses mesmos nomes e apelidos, pero eu creo que, igual que aquí en Galicia, en na illa tamén, en todos os lugares, pois seguro que hai moitas xianas, eu creo que eu mesma, pois que me sinto en moitos momentos identificada con xiana. Penso que tamén en Ucraína hai moitas nenas e moitos nenos que se sentirían identificados con Anya, entón, ainda que non sexa extraído tal cual da vida real, eu creo que a vida real está chea de xianas e Anyas felices. Sabemos que te gustan as mates e a escritura, pero tes algún outro talento? Pois non me considero eu moi talentosa, ainda nin para as mates nin para a escritura, pero, bueno, cousas que me gusta facer, sí. Gústame viaxar gústame moito e aprender cousas a medida que viaxo. Gústame tecer, gústame facer cousiñas de punto, entreterme desa maneira, e como non, pues, estar coas miñas amigas e os meus amigos pasando os momentos e coa familia. Coñecemos a túa faceta de cooperante, de activista e de defensora do benestar da infancia e das persoas vulnerables. Se puideras cambiar algo deste mundo, que cambiarías? Pois, creo que o egoísmo. Eu penso que moitas veces, claro, todas as persoas tratamos de sentirnos ben, de pasar ben, de estar a gusto, de estar cómodas con nós mesmas, e moitas veces, sin querelo, pois tendemos ao egoísmo para eso, pois queremos ter aquela cousa, ou queremos ir a non sei onde. Entón, eu casi cambiaría ese egoísmo pois por axudar aos demais, porque eu creo que aporta moito. O mellor cousas que necesitamos conseguímolas dándollas aos demais. Cando te puxestes a escribir o agasallo de Anya, pensaste en algunha historia que coñecías ou que ti che pasara? Que foi o que te inspirou para facer este libro? Pois sí, eu creo ademais firmemente que os libros teñen que sair, aparte de sair da cabeza, do maxín, teñen que sair do corazón, ou teñen que reflexar historias que antes pois sexan vivenciadas, que pasen polo corazón. Entón, a historia do agasallo de Anya naceu pois do meu entusiasmo e da miña gana de educar as miñas fillas e fillos nesa idea que transmite o libro,
na idea pois, de axudar os demais, de compartir o que eles tiñan con outras nenas e con outros nenos. E entón, en vez de quedarme simplemente pois, en decírllelo unha vez e outra vez, e dicirlles pois, que cando vamos mercar aquelas zapatillas de tantos cartos, pois é mellor que merquemos outras máis baratas e o que aforremos, pois que utilicemos para darlle a outra xente que non ten. En vez de quedarme así nesas teorías, pois decidí facer con eles o proxecto Mochiliñas de Cores. E entón, levar adiante o que despois contei no libro, conto no libro, que son esas vivencias nosas persoais e familiares. Que mensaxe te gustaría transmitir ao lector con este libro? Que mensaxe dixeches, perdón? Sí, que mensaxe te gustaría transmitir ao lector con este libro? Pois esa mensaxe da cooperación, de axudar os demais, de sentirte ti ben, pero aportando a outras persoas. Esa mensaxe de felicidade. Con cantos anos comezaste a escribir historias? Que te inspirou niso? Pois eu creo que o de escribir que me ven de cando xa era bastante pequena por unha circunstancia, e é que 50%, a metade da miña familia non é de aquí, son de Mallorca. Toda a miña familia por parte de miña nai. Entón, claro, eu cando era pequena tiña ali, pois, primos, os tíos, os avós, madriña, padriño. Entón, comunicábame con eles, e a maneira de comunicarnos daquela, que non había móviles, e o teléfono pois, non se utilizaba tanto, pois era escribir. E era escribir cartas, porque tampouco había nin WhatsApp, nin correos electrónicos. Entón, eu creo que ven de aí, que eu con moita frecuencia escribía contándolles pois, o que eu iba facendo aquí, ou o que me pasaba, ou preguntándolles como estaban eles e elas. Entón, creo que desa maneira collín o hábito de escribir. Entón, gustábame sentarme diante dun caderno ou dun folio e contar cousas. E eu penso que o mellor ese foi o xerme, a idea. E antes de rematar, temos unha pregunta divertida. Se estiveras nunha illa deserta, que libro levarías contigo? Por que elixes ese? Sí que é divertida. Pois que libro? Nunha illa deserta. Pois casi buscaría un libro destes de supervivencia. Un libro no que eu pudese aprender pois que especies ou que ervas ou que elementos da natureza que me rodean nesa illa deserta, cales podería comer, e cales non, para alimentarme, como podería mellor facer lume, pois o típico, non? De frotando dúas pedras para poder cociñar, para sobrevivir. E unha vez que sobrevivir, pois xa penso que é o máis importante, poder sobrevivir. Quizás un libro dese tipo. E así que tivese moi lido, pois creo que empezaría a inventar. Mellor coller unha páxina dese libro e dicir, pois agora coas palabras que hai nesta páxina vou a ver se invento unha historia. E así entreterme, porque ten que ser un pouco aburrido estar nunha illa deserta. Non? Graciñas, Sabela, por estar aquí con nós. Encantounos o teu libro. E tamén nos gustou a entrevista. Moitas gracias a vos. Esperamos que volvas cando poidas, para darnos unha gran visita. Ata loguiño. Moitas gracias. Ata logo. Ata logo. Ata logo. Moi ben.